A foliada popular de Xito terá lugar este sábado despois de que a cita inicial prevista para o pasado 9 de maio tivera que ser suspendida polas malas predicións meteorolóxicas. Dará comezo ás 7:30 da tarde coa actuación dunha dúcia de grupos tradicionais e peche a cargo de DJ Jalaico. Durante o serán servirase ademais o tradicional bocadillo de luras. Este é o terceiro ano ali no estacionamento do centro social e vai, como sempre, o famoso bocadillo de luras, que sepa é o único sitio por aquí nos alrededor que facemos eso. Este ano contamos con 12 grupos ou 13 de foliada, que nos acompañando a Adorniña, os grupos da Banqueiro, a Arrancadeira, Caramuxiños, o Facho, as Taumiñas da Escola de Baile de Música Tradicional Taume, Mar de Cabo, Ventos do Mar, Nunca é Tarde, Acordaón da Escola Municipal de Música, o Son do Pote, os da Boina e Estrópoli. O Concello de Boiro colabora con esta cita que ten por obxectivo recadar fondos para a celebración da Romaría de Exipto, que se celebra cada ano o primeiro domingo de agosto. Pois teremos, como ben acaban de decir, un amplio percorrido musical polas nosas tradicións e rematarán a festa con algo un pouquiño máis moderno para todos os públicos, como é un DJ, non? Entonces, este sábado, a partir das 7:30, festa na contorna do Centro Social de Abanqueiro.